O máis importante é que todos os futbolistas que estaban afectados polo Covid están ben, que xa adestraron con normalidade, con algo de precaución, pero con normalidade. Bueno, esa é a mellor noticia, non? Que xa están todos sanos, só temos a lesión de Lamelas e a de Aarón, o resto pues, están todos disponibles para o partido deste domingo. Están na parte casi final, non? do proceso de recuperación. Bueno, estimamos que en un par de semanas, 3 semanas, podan chegar, se non os dous, un dos dous polo menos, pero bueno, a precaución propia deste tipo de lesións, non? De que non haxa recaídas e que cando volvan estén para non ter ningún tipo de risco. Sempre que se suspende un partido, bueno, pues temos esa dificultade que todos queremos competir con normalidade, non? Cada 7 días, e coller ese ritmo que che dá a competición cando eres capaz de enlazalos de forma consecutiva. Tocounos parar por Covid por primeira vez esta tempada, bueno, nos serviu para traballar máis, non? Que se cabe ao non ter competición. Esta semana xa é unha semana normal, previa de partido, e, bueno, con total normalidade. Esa parte da recuperación anímica está claro que o paso do tempo tamén axuda, non? Cando está moi fresca, cando ves desa derrota, é certo que esa semana xusto, bueno, pois co tema do Covid, pois un pouco xa nos desviou de darlle demasiada atención ao que fora esa derrota. Bueno, en esta xa só enfocamos a semana para traballar contra o Pontevedra sin pensar máis alá xa do que foi, non? Corregir os erros que puidemos ter, que probablemente polo tipo de campo e demais non vai ter moito que ver con Pasarón ou prácticamente nada, e a partir de aí pois pensar no Pontevedra. Estuvemos aí moi rápidos, non? No clube, porque bueno, había contaxios na plantilla, no cuerpo médico, nos directivos, non? Entón, bueno, ese medo a que o brote fora moito máis grande, creo que estuvemos rápidos, comunicámoslo rápido, e gracias bueno, pois esa actuación non tuvemos máis casos, non? Eso é o máis importante, recuperamos a xente, non acrecentar os casos de contagio. No caso de Cristian é un punta diferente ao que tiñamos, non? Futbolista máis profundo, máis vertical, non? Con un despliegue físico importante, sobre todo en velocidade. Bueno, e Hugo nos dá un pouco do que tiñamos, pero máis versátil, non? Para poder facer pois tanto de central como de centrocampista. Bueno, os dous son chavales novos, non? Con 24 ou 25 anos de Hugo, creo que 20 ou 21 de Cristian, non? Bueno, nos dá esa frescura que tamén buscábamos, falta acoplalos, velos na competición, non? Que ainda Hugo só pudo xogar 20 minutos en Asturias. Bueno, e ir que se vayan acoplando o equipo e que empecen a rendir, non? Que é o que necesitamos. Sí, as dúas cousas, non? É interesante e complicado, pero como non pode ser de outra maneira, non? Contra, para min, o mellor equipo do grupo, non? A priori, que agora creo que ademais o está demostrando con creces, non? Que a solvencia con que é capaz de ganar moitos partidos consecutivos, salvo este anterior contra o Leganés B, pero viña dunha xeira brutal, non? De partidos ganados, facendo moito gol, un equipo con moito poderío, pero, bueno, de partidos hai que xogalos, os partidos hai que cada un é diferente ao anterior, sabemos que é un desplazamento complicado, pero ni moito menos vamos a renunciar a nada, non? Nos vamos a intentar desplegar o noso xogo, a ser un equipo con personalidade e a intentar ganar en Pasarón. Mudan algunhas cousas, tens que ter en conta, como facemos sempre, non? As virtudes máis importantes dun rival como este, que son moitos, e tamén explorar os seus defectos, non perder a nosa personalidade, moldarnos algún detalle que pode ser importante, bueno, sobre todo ter en conta certas individualidades do rival, pero para nada renunciar ao que nós somos, non? Non creo que ese non sería un bo camiño. Non só defensivamente, non? Eu creo que este tipo de equipos tamén é importante amenazalos, tamén é importante que teñan a sensación de que lle podes facer dano, non? Só defendendo 90 minutos é moi complicado puntuar ou ganar en un campo como Pasarón e un equipo como este Pontevedra, non? Así que temos que facer nos dous sentidos un partido moi completo, non renunciar para nada tamén a atacar, a ter a nosa personalidade, e saber que temos que facer as cousas moi ben tamén
con balón, e por suposto sin balón ser un equipo, bueno, pues eso, disciplinado, moi agresivo, que compita, que non se despiste, porque aquí os erros se pagan, non, pola calidade do rival. Bueno, hai que facer un partido moi completo en todos os sentidos. É un equipo que parecía que lle iba a costar arrancar, ou que lle costou arrancar, porque sempre hai moitas prisas, pero que ao final pues, te das conta de que é un equipo, bueno, que se está chegando ou está pelexando coa Darbe para conseguir o liderato, porque é un equipo moi vertical, que é capaz de facer gol en contraataque, que facer gol en balón parado, que é capaz de facer gol en xogada combinativa, sobre todo porque é un equipo que ten moito potencial e moito gol, non? Bueno, o gol é o máis difícil de encontrar de atopar no fútbol. Eles teñen varios futbolistas que poden facer gol, e a veces non necesitan estar de todo brillantes, non? Para conseguir facelo, así que, bueno, eso hai que telo sempre moi en conta e estar moi concentrados nos 90 minutos. Que nós con balón tamén somos un equipo perigoso se facemos as cousas ben, non? E que temos futbolistas que poden facer dano, non? En un contra un, tamén en transición. Bueno, vamos a ver se somos capaces de dar o noso mellor nivel, non? Eu estou convencido que se non é así é moi complicado, pero que dando o noso mellor nivel non temos por que ter ningún medo ao Pontevedra. Respecto todos, xa estamos dicindo bastantes piropos sobre eles, pero eso non quere dicir que teñamos medo, non? Nos vamos a ir a competir o partido. Os futbolistas xogar en Pasarón lles motiva e lles gusta a todos, non? Ese sempre é unha parte que non tes moito que traballar a nivel motivacional, porque todo o mundo sabe onde vai a xogar, o estadio que vai a xogar, o club que ten enfrente. Bueno, entonces, para nós, handicaps ningún, temos que aceptar, e a menos gustaría, non? Poder xogar en estadios como este todos os domingos. O partido de ida, bueno, é un partido no que os dous estábamos sin gañar a aquela altura de campeonato, bueno, sobre todo eles tiñan unhas urxencias importantes, sin facer, creo que sin ser moi superiores a nós, se puxeron con 0-2, non? E cando todo o mundo daba por perdido, rescatamos un punto, non? Bueno, un pouco en resume o que é cada equipo, non? Eles, repito, sin ser superiores, fixeran 2 goles e puxeran 0-2, e nos, bueno, pois na nosa idea, insistindo hasta a final, capaces de igualarlo. Bueno, vamos a ver se repetimos non o resultado, nin como foi, senón repetir a sensación desa última media hora da segunda parte contra eles. Sempre que vas a casa dun favorito como este, tan claro, non dentro do grupo, está claro que todo o que sea facer un gran papel, puntuar ou gañar, é un espaldarazo tremendo, sobre todo para nós, non? Pero non podemos falar das cousas que ainda non vamos a pasar, podemos falar do que vamos a preparar, do que estamos preparando, e depois de ser capaz de leválo á práctica para que nos dé o fruto, non? O fruto dos 3 puntos ou dun punto, pero de puntuar, non? Nós temos que ser conscientes de que é difícil, pero que podemos puntuar en calquer campo, xa o fixemos, e aquí pois vamos coa mesma idea.